Bueno, boa tarde e grazas por virdes a esta 11ª edición do Conxénero, que, como sabedes, facemos dúas ao ano, en marzo e novembro. En este caso, imos falar dos oficios no cinema con marca de xénero, eso no que as mulleres son chamadas ou son excluídas e que aparecen dunha maneira ás veces moi marxinal, que teñen que ver con profesións técnicas como o son, que vai a ser o tema da primeira intervención, ou con outro aspecto creativo, que serían as bandas sonoras, que vai ser a segunda parte deste primeiro día. En todo caso, trátase, como decimos sempre, de sobrepasar tamén esa oscuridade que arrodea este tipo de oficios. Hai compositoras, hai sonidistas, hai mulleres orquestra, que será mañá desas que fan todas as funcións, que será mañá unha das intervencións, con unha directora, montadora, guionista, investigadora, Pilar Monxell. E paso a presentarvos para que teña tempo a trasladarnos o que foi pescudando e organizando alrededor dunha figura moi amiga de algunha de vos. Aquí está Maribel Outeiriño, aquí está parte da familia tamén e da Risco, e que para nós foi unha regalía encontrar máis datos a través de Xaime Varela precisamente de Cruz Risco e do seu papel no cinema, que non foi só o de sonidista, pero que, como tratamos tamén de aspectos que están moi pouco presentes nas mulleres, como son as técnicas de son, pois quixemos singularizalo. Xaime Varela, neste caso, vai da filoloxía clásica e da filoloxía hispánica na sección galego-portugués á docencia en lingua e literatura galega e a coordinar, dende o 95, en diversos institutos os equipos de dinamización da lingua, e foi lector de lingua e literatura en Sorbonne Nouvelle, París 3, unha das nosas convidadas de mañá, Ana Viñuela, que vai falar da coproducción, está tamén nesta universidade. E foi tamén profesor no IE, que é Instituto Español. Estas cousas de IE, IO, IA, a gran amenaza, no Cañada Blanche de Londres. Bueno, teño que decirvos que París e Londres son dúas cidades, no orden inverso, non?, que o unen tamén con Cruz Risco, que estivo nas dúas, e en París, xa vos contará, foi onde se decidiu, ou entendeu que se decidiu, despois o saberei, o sea que me podes corregir, por lo tanto, despois escoitarémolo a él, e o que eu diga que non se xa atinado, vos modificádelo. Pero, bueno, que foi onde, de alguma maneira, se decide pola formación en cinema. No caso de Xaime, el foi un dinamizador tamén cultural, non só en cuestións de lingua, sino en un sentido máis extenso, tanto en París como en Londres, que creou aquelo que se convirte nunha especie de marca, que son Galego en Londres, de xente que se reunía para falar galego e despois facían outras cousas. E entón, pois, bueno, aí tiñamos tamén antiguas alumnas desta Inmagil, desta facultade, e despois moitas outras e outros que foron chegando e que se reunían. Primeiro se chamaban Galegos Morriñentos, o grupo que montara Ingma. E, bueno, quero dicirvos que isto de Galego en Londres foi no ano 19 premio da cultura galega en proxección no exterior. E despois, como investigador, ocupouse do período inicial da nosa lingua, que nunca sei moi ben a que decir isto de período inicial. Os inicios. Alá polo século. É o que che iba a decir, claro. Alá polo século. É o que che iba a decir, porque para mí sempre penso no 19, pero como tratándose de ti, que é medievalista, digo, ten que haber aquí trampa. Ben, aclarado isto, tamén historiou, de alguma maneira, esa intrahistoria, esa intimidade da historia do asociacionismo, sobre todo en Francia, non? E recordo tamén as pesquisas sobre un poeta que non sei se se chegaron a publicar xa en traballo académico publicaches, non? E que, polo tanto, tamén completamente descoñecido, un poeta emigrante, e non só emigrante, no que estaba traballando
en Francia cando eu coñecín a Xaime, que foi ao inicio dos 90, non, ao inicio dos 90, finais dos 90. Vedes que o meu tempo xa salta por décadas, polo tanto, tampouco vos fiedes moito. E tamén, na súa curiosidade, levouno a seguir o rastro a un emigrado que estudia tamén, que se forma como cineasta en París, a Carlos Asorey, e de Carlos Asorey deriva o encontro feliz coa figura de Cruz Risco, e que pasamos agora a escoitalo a él falar. Pero non podo deixar de decir, porque tamén isto non me ibas perdoar, que forma parte do baluarte dos pendellos da Golada, da recuperación patrimonial, neste caso de determinadas construcións, e que son os pendellos para a defensa e rehabilitación do antigo recinto da feira, onde se reúnen os de Altri non vos esquezades desto. Da plataforma viva. Porque senón desaparecen os pendellos tamén. Ulloa viva. Non é só... Tamén se reúnen ali. Bueno, ahora xa que soltei a miña última, seguramente non pertinente frase, lle damos paso a Xaime Varela. Grazas, Xaime, por estar connosco. Nada, moitas grazas, boas tardes a todos. E a verdade é que é un compromiso. Eu, como falo bastante alto por costume, se isto que me baixen un pouco o volume ou sepárome. Sepárome algo, bueno, nada. Vou empezar polo final, que é os agradecementos. Agradecerlle aquí a Margarita e ao seu equipo de Conxénero, porque eu estive varias veces aquí. Non sei se coñecedes este ciclo, pero seguramente pasaron por aquí cousas do máis interesantes dos últimos anos en materia audiovisual. En nada, pois agradecerlle o convite e agradecer a toda a xente xa que me axudou a esta investigación, que foi un pouco casual, como ides ver, empezando pola Fundación Vicente Risco, toda a familia Risco, que excepto con a ex-compañeira de traballo, que isto é así o colmo, non? Que non falei do tema aínda. Moitas grazas. Por suposto, a Maribel Outeiriño, que foi a detonadora case do tema. Teria que agradecer tamén a Miguel Castelo, que realmente foi o que me dixo: esa é a filla de Risco. E a Manolo González, a viúva Maribí de Arturo Lezcano, e o meu colega de Allariz, Xosé Ramón Fernández, compañeiro de estudos, que o sabe todo de Risco. O sea, un montón de xente, seguramente me quedan moitos, que merecen o seu recoñecemento, porque todos eles achegaron moita información, pero todos moi partillada. Entón, o reto era como unir tanta información tan distinta, moi parcial a veces, casi anecdótica, non? É como iso darlle un pouco de continuidade. E é bastante sorprendente, porque é unha persoa que naceu no ano 1943, non? Por outro, antes de perpetrar este crime, xa vos quero mostrar dúas atenuantes. En primeiro lugar, seguramente o ton non é o suficientemente académico, a veces desculpar, pero que levo 30 anos no ensino secundario, levo toda a mañá dando aulas, entón un xa perde tamén un pouco a adecuación do ton. E outro, ten que ser a metodoloxía. Se hai aquí algún investigador en comunicación audiovisual que me desculpe, porque eu fixen algo de investigación, pero case sempre no terreo da lingua, da literatura ou da cultura galega, e isto para min é un campo novo. Entón, seguramente a metodoloxía non é a máis adecuada, non o sei, ou sí, non o sei. Eu vou contar o que fixen. Para empezar, sinceramente, estaba pensando no que dixo Margarita, parece que esta figura estaba para min. Estaba para min, vou contar por qué. Eu estudei na Laboral de Ourense. Cando eu vin da Laboral de Ourense, ainda que son da Golada, para Santiago, Cruz acababa de abrir un pub en Ourense que se chamaba Papes. Eu creo que lle fun. Isto xa é así o colmo, non? Logo, eu vivín 5 anos en Londres, 5 anos en París. Cruz viviu por aí tamén, algo menos en Londres, pero compartimos cidade. Pero o colmo chega a que prácticamente vivimos na mesma rúa de Londres. Ela viviu en Holland Park, eu vivín, nada, a 5 minutos da súa casa.
pero como a cousa non ia quedar só aí, eu traballei con Luís Risco no mesmo instituto durante 2 anos e traballei con Teresa no Ramón Piñeiro cando abrimos o Ramón Piñeiro, Teresa Martínez Risco. Ou sexa, estaba para min, evidentemente, non? Por todo ese cúmulo de circunstancias que parece que se puxeron os astros de acordo. Ben, esta foto que tedes aí pasou un dos amigos del, que se dedica tamén ao cine, Emilio Pérez Calviño, que é outra das persoas que merece o meu recoñecemento. Vou vos contar como cheguei a Cruz Risco, porque o de sempre, absolutamente anecdótico. Eu estaba traballando na figura de un compostelán do que atopei 7 horas de grabacións que foran feitas en París no ano 78, 79, 77, por aí. Cando me puxen a traballar nesas grabacións así en bruto, pois empecé a buscar información. O personaxe en concreto chamase Carlos Asorei, chamábase Carlos Asorei, aquí de Santiago de Compostela. E unha das primeiras cousas que me atopo é isto que vedes aí. E na hemeroteca da Voz de Galicia vexo Aula de Cultura, primeira mostra do cine das nacionalidades e das rexións. Confésovos que non sabía nada, confésovos que isto do ano 79 non sabía daquelas nin que era heredeiro da famosa mostra de cine de Ourense. Entonces vexo aí mostra de cine das nacionalidades, vexo os Oleiros de Eloi Lozano, que este xa me soa, porque marchamos, director, equipo 4, Circos, Xavier Villaverde, e vexo aí no fondo de todo, oficio, bueno, no fondo no medio, oficio de desterro, que era o que eu estaba buscando, xustamente. Pero, digo eu, bueno, pois vamos ver quen son os que acompañan neste ciclo ao meu obxecto de investigación. Entón, vexo que en equipo 4 chamo un día a Miguel Castelo, que estaba detrás da organización deste acto, e digolle, Miguel, quen son eses do equipo 4? Porque, claro, son galegos, tes idea? E dime, sí, esa era unha filla de Risco, a filla Serodia de Risco. Claro, son profesor de lingua e literatura galega. Eu fixera, no Ramón Piñeiro, non sei se Teresa lembra, eu fixera unha reseña de Mascarada, unha recensión de Mascarada para o Correo Galego, alá, pois, 93 ou por aí. Eu sabía da existencia de Tobar, sabía que tiña unha filla que se chamaba Chus, pero nunca oíra falar desta señora. E un día que me encontro con Margarita, digolle, Margarita, soache esta Cruz Risco? E ela dime, eu tive un alumno a quen lle dirixí unha tese, que creo que a menciona por aí, que fixo unha tese de cine militante, pero pon que é familiar de Risco. Pero ti sabes se esta muller facía cine ou tal? Entón, cando Margarita me dixo que o único que sabía era un pouco que o seu alumno consignara na tese, eu dixen, oi, aquí realmente hai algo que non sei, hai algo que non me casa. Empezo a buscar bibliografía e é a primeira vez que non atopo bibliografía de ninguén. Eu que estaba feito a traballar en estudos medievais e demais, nada. A única bibliografía que atopei neses documentos para a Historia do Cine de Galicia, de Manolo González, con esa foto estupenda, por outro lado, e si, dai uns datos que lle pasou ela, en concreto, a foto tamén lle pasou ela, pero se vedes só 2 filmes, porque marchamos que pon un D, antes de directora, e o S de Río de Sombras, de Vagabundos, que era a foto que vistes ao comezo é da rodaxe de Vagabundos, e pon aí Bestiario de Esperanza de Chano Piñeiro. Nada máis, é dicir, Manolo González si a coñecía, e o único que fixo foi un pouco resumir de algún xeito que ela lle contou. Nesta filmografía galega de curtametraxes que dirixiu os profesores Suaso Montón e Folgar, dá un poquinho máis de información, en concreto, de por que marchamos. Nacionalidade española, do ano 77, e veremos que o tema do ano, e volvo a falar dun equipo 4. E aquí xa se nomea por primeira vez as 4 persoas que formaban o equipo, que imos ver que non é totalmente correcto, o equipo 4. Elizabeth Aguirre, Pilar del Caz, Cruz Risco e Begoña Zanguito. E debos quedando co nome da última e da penúltima, non?
a penúltima xa sabedes, pero ídevos quedando co nome da última, unha persoa realmente importante na vida de Cruz. Están todas vivas, só vos digo que só fun capaz de localizar a Begoña Zanguito e xa vos falarei delas. Esta tese que dirixiu Margarita, non recordo ahora en que ano, co seu alumno Xan Gómez de Viñas, fixadvos o que conta, o espazo que lle adica, pero son as primeiras liñas nun traballo de investigación adicado a Cruz Risco, e as únicas, non hai máis. Di, por último, destacamos o traballo desenvolvido polo equipo 4, xa vos digo que non é correcto o nome, un colectivo formado por 4 mulleres que coinciden como docentes na Universidade París 8, nunca foron docentes neste caso, que deciden emprender pequenas filmacións de marcado compromiso social e político, iso sí que é correcto, entre as que atopa o filme Por que marchamos. Tamén teremos que ver, claro, aquí vesema un pouco a miña parte filolóxica, teremos que dar un título definitivo, porque que imos ver que o título ten un montón de variantes, desde dúas interrogacións, ningunha, un acentos, non acentos, imos ver. Ano 77. Alrededor do fenómeno migratorio galego. Este colectivo singular, bastante singular, un colectivo de 4 mulleres facendo cine no ano 77, no que destaca a presenza femenina moi importante nun período histórico no que a muller adoita ficar fora do feito cinematográfico. Efectivamente. Especialmente nos apartados que definen a dirección posta en escena dos filmes, já atópase composto por esas 4 persoas que vos acabo de decir, pertencente á familia Risco. Ou sexa, Xan non chegou a saber, é verdade que a tese de Xan é impresionante para coñecer o cine militante galego dos anos 70, é amateur, realmente casi única, é documentadísima. Eu tamén entendo que non andase reparando se era filla, sobrinha ou neta, non era o seu obxectivo. Que mantén parentesco co célebre escritor ourensán Vicente Risco. A presenza de Cruz Risco no colectivo resulta clave para que no 77, valéndose dunha cámara de 16 mm, emprendan a realización do único filme galego do colectivo. Que é así. O de único filme galego tamén ao mellor temos que empezar a cuestionalo ou non. Bueno, eu vou vos seguir contando como foron os meus pasos. A continuación, eu puxeme en contacto coa Fundación Risco, que desde o primeiro momento foron xenerosos comigo, non o seguinte, non? Todo cibernéticamente falando, pero ao día seguinte de mandarlles un correo, envíanme isto, que está colgado na Galiciana, podedes todos observar, que parte da documentación de Cruz Risco que se atopaba no medio do arquivo documental de Antón Risco e que estaban nestes momentos, eu levo máis dun ano con isto, pois catalogando, non? E o interesante é que aquí tedes o currículum dela, que ela elabora no ano 86, unha vez abandona, por razóns familiares, abandona Altea, onde estaba vivindo nese momento, e ten que regresar a Ourense para coidar de 2 tías, de que os vou falar agora. Entón, estamos case seguros que este currículo é de 86, porque fixados a data adcuen é 1986, que é cando ela colabora no vestiario da película Esperanza de Chano Piñeiro. Entón, o que pasei a facer é comprobar ata que punto este currículum dela era así ou era exagerado, porque ás veces eu que viña de traballar co outro parisino, Carlos Asorei, tamén tiñan un currículum, pero exageraba non, o seguinte. Entón, pasei a comprobar ata que punto iso era exagerado ou non. Perdón, que tiña isto aquí. Ben, pois seguíamos avanzando, buscando información en hemerotecas, na rede e demais, atópome isto. Ano 1989. Vai facer 35 anos, ou fixo 35 anos desto que ides ver agora. Aparece nun programa da Televisión de Galicia, que ides ver a modernidade do programa, presentado por Eva Veiga, e mirado que pon aí debaixo, despois de entrevistar a Eva Veiga, a Moncho Alpuente, a Gai Mercader e
a Fernando Navarrete entrevista a Cruz Risco, é a única entrevista que hai na televisión de Galicia, xornalista, bon, aí, é socióloga. Vou a presentar, para empezar xa polo final. Ben, supoño que Carme e Margarita son estes problemas, non? É dicir, 35 anos para estar nunha problemática semellante a que ela xa denunciaba no 1989. Bueno, eu vexo nerviosísima, é a súa primeira aparición en televisión, tan nerviosa como que confunde, que di que o seu pai morreu cando tiña 17 anos, o seu pai faleceu cando ela tiña 20, ou confunde a Villaverde con Villanueva, por exemplo. Pero vamos, era a súa primeira aparición en televisión, estaba nerviosísima. Mais alá diso, claro, conta tantas cousas da súa vida que cando eu vexo isto, digo, madre mía, pero onde estaba agachada esta muller? É dicir, por que era tan invisible? E esa, o da invisibilidade, foi o que me fixo, a miña curiosidade, tirar polo fío, que é o que vos vou contar agora, e contarvos un pouco ata onde eu cheguei na recuperación profesional, do traballo profesional desta muller. Ben, entón agora empezaría así xa dunha maneira un pouco máis clásica. Mirade que se chamaba así, María Cruz Antonia de la Asunción, filla serodia do seu pai, unha filla moi tardía. Cando ela nace, Risco tiña 59 anos e ia para os 60, non? E xustamente a irmá, que aínda está viva, María Jesús Martínez Risco, nunha entrevista moi interesante que lle concede a profesora da Universidade da Coruña, Olivia Rodríguez, conta un pouco como foi o nacemento na súa casa en Ourense, non? É como xa despois de que nacera apareceu por ali o famoso xinecólogo Peña Rey. Ides ver que toda a conversación, toda a correspondencia epistolar é absolutamente toda en castelán. Malia que, como vedes, ten un galego non só maravilloso, senón que ten un galego claramente marcado dende o punto de vista dialectal, non? É unha nena con sen pai durante os 5 ou 6 primeiros anos, porque lembrade que no ano 43 Risco marcha para Pamplona traballar nun xornal que se chamaba La Misión, e despois proba fortuna no eido do xornalismo en El Español, en Pueblo, ou en El Imparcial en Madrid. Educación religiosa, como correspondía a esta familia, como correspondía ás familias burguesas desta clase social media alta de Ourense, primeiro no Colexio da Inmaculada Concepción, que é onde fai a comunión, despois poñemos unha foto por aí, e logo nas Carmelitas de Ourense. Interesante esta parte da preadolescencia e da adolescencia, sobre todo porque vemos moi participativa nas actividades con Acción Católica. Non era boa estudiante, fixadvos o que día a irmá por aí, que desde a galería da súa casa, que se vía o colexo que tiñan enfrente, e a veces sacaban a cruz de nena de 5 ou 6 anos fora do colexo, e atábana unha cadeira, non, case en plan picota. Digamos, primeiro exemplo de rebeldía. Tamén palabra realmente importante. E logo, o que di, a mi padre le disgustaba mucho. Evidentemente, tamén imos ir vendo o carácter do pai e a súa relación con elas. A propósito de que o pai tiña un carácter moito máis disciplente con ela, conta a anécdota de cando van pasar un verán a Castro Caldelas, ela con outro neno escapan, faltalles toda a vila, anda en busca de cruz, e resulta que é o pai que na atopa, e Vicente Risco que na atopa, e dinlle, parece que che van rifar. Non, el non se atrevía a iso. Uns veráns era moito máis autoritaria, en cambio a nai, porque, por exemplo, María Jesús conta que cando chegaban de Castro Caldelas viñan falando tan mal, non especificamos o que é tan mal, non sabemos se é que viñan dicindo improperios ou é que viñan falando galego. E facíalles masticar un pemento picante para que falasen ben, non? A cuestión é que este é un inédito, esta é a letra de Cruz Risco, que hai na Fundación, que fixadvos como ela tivo como idea, parece, de facer unha especie de memorias, e di, estou intentando mirarme unha foto familiar colectiva en la que mi pose de Le Danseur, bueno, o famoso de Rodin, igual quiere decir algo, pero
pero la única infancia que quiero recuperar es la de los juegos turutas en el Castro. Y ahí sí fui niña. En lo demás, no fui máis que unha hija de viejos. Ela sempre foi a sensación que tivo, que era unha filla de vellos. Aquí tedes a foto familiar, foto da primeira comunión. Esta que tedes aí arriba á dereita é unha carta que envía Risco desde Madrid, o que vai diante é Antón, e é interesante tamén a parte de atrás, porque na parte de atrás Risco dibuxa o xineceo. Como lle digo, é o xineceo que era aquela casa. Dúas fillas que se levaban 10 anos, unha tía, unha irmá de Risco, unha irmá da nai, Carmucha, Concha, e as dúas nenas. Risco chamáballe la carapucha, algo típico da familia que sempre se falaban poñendo artigo diante. Ela mesma fala de seu pai chamando así, el Vicente, la Carmucha, la non sei que. Ben, pois por detrás é bastante interesante porque o pai, con esta foto, como moito, esta postal é do ano 48, como moito, é dicir, que a nena con 5 anos, xa lle di que lle gusta moito as cartas que lle escribe. Ou seja, vemos cunha nena que aprende rápido. Con 9 anos, vémola participando neses festivais que organizaba a Acción Católica diante do señor bispo, no cine Xasteira, a veces disfrazada de pastora, a veces cantando non sei que vilancicos, non? E aquí atopamos algo tamén realmente importante, que é a vida desta familia contada no xornal A Región, que foi realmente quen tamén nos posibilitou reconstruir un pouco a súa traxectoria biográfica, porque creo que a familia saberá que non é fácil. Esta parte casi debía contárvola Maribel Outeiriño, porque é protagonista ela tamén. Desde o ano 62 ao 64, ou seja, cando ela ten 19, 20 e 21 anos, do 63 ao 64 xa está en Madrid, ela participa activamente como monitora nos campamentos xuvenís de guías orensás. Isto da AGE, Asociación de Guidismo de España, é unha especie de Boy Scouts a lo feminino que acababa de ser legalizada no ano 61. E é interesante para coñecer un pouco as actividades que hoxe serían complementarias da adolescencia feminina galega, polo menos en Ourense. Sobre todo da adolescencia feminina galega de clase media, porque eran unha especie de campamentos femininos das que foi directora, das que había varias directoras, ou directora de instalacións, directora de exposicións ou de veladas nocturnas. Maribel Outeiriño, que está aquí, foi unha delas. E o primeiro campamento guía, evidentemente todos tiñan un espírito, os primeiros, sobre todo, cristián, bastante importante. O primeiro campamento guía é nunha propiedade de Castro Caldelas de Vicente Risco, que lles deixa esa finca para montar ali as súas tendas de campaña, para facer xogos na natureza, a 40 ou 50 rapaces, repito, de clase media social. Mais, era un media social orensá. A veces tiveron problemas porque había rapazas que non reunían o perfil social para acceder a este tipo de campamentos. O ano seguinte foi nunha finca dunha familia que se chama Areán, que se chamaba Na Torre, a finca, nas saídas de Ourense, nas aforas de Ourense, aí vedes a Maribel Outeiriño, Cruz Risco, que é do medio, e Susana Salgado, unha a da dereita, unha delas. Interésame moito o último campamento no que ela participou, que é do ano 64. Ela xa levaba un ano en Madrid. É a foto onde a tedes aí reclinada nun sofá. Ramón Acuña, que é un xornalista, supoño, de Ourense, para que vos dades conta un pouco do espírito, comeza esa especie de entrevista, reportaxe que lle fai a Cruz Risco así: en la educación esencialmente burguesa de las niñas de nuestra ciudad, que puede resumirse en 2 palabras, finura y preparación al contrato matrimonial, se abre una postura ingenua pero abiertamente en contra. Son las guías, es decir, estos campamentos de rapazas. Ha desempeñado el puesto de jefe de exposición, como de veladas nocturnas, actividades nocturnas. Cruz Risco, estudiante de periodismo. E ela na entrevista, por primeira vez, segundo acto de rebeldía, pero por primeira vez desmárcase case de certa tradición familiar e política. Di, yo no pertenezco á Acción Católica ni a la sección femenina, porque había tamén campamentos de sección femenina. Entón, pareceme, ela xa o primeiro ano
de estudos en Madrid, pasoulle algo, un cambio persoal importante. No ano 63 ingresa na Escola Oficial de Periodismo en Madrid. A Escola Oficial de Periodismo estaba, creo que na rúa Ayala, se mal non recordo. Bueno, e o interesante é que encima estaba o Ministerio de Información e Turismo, de quen dependía. Desde o ano 62, á fronte dese ministerio estaba Manuel Fraga, íntimo da familia, e que quizáis lle botou unha man nese ingreso, un ingreso para facer xornalismo na escola que había no momento, que ven así retratado en El Pueblo, ou descrito en El Pueblo, o xornal no que recordemos que traballara o seu pai. Maricruz Risco, hija del inolvidable Vicente Risco, es la más pequeña de sus 3 hermanos y la única que se siente atraído por la profesión paterna. Di ella, non sei se aprobaré. Atraída pola profesión paterna, sí. Ahora, contra os pais tamén. Risco morrera en abril, isto era en setembro. Os exames eran unha parte cultural, tiñan que desenvolver un tema que ademais tocolles a situación de Gibraltar para desenvolver e facer unha traducción para o francés. Coincidiu ali, que todos vos soa, con Gustavo Luca de Tena, con Julián García Candau, con Emilia Ors, con Isabel Torner, con un Queipo de Llano, e quen asina isto é Juan Luis Cebrián. E a súa irmá nesa entrevista tampouco conta a verdade total do tema, para que un pouco demostraros que a visión a veces da familia é nos moi difícil contrastar. A irmá di, por su parte Cruz se quedou en Madrid, donde había estudiado cine. Non, cine estudou en París, en Madrid non. En Madrid estudou xornalismo. Mais pensaban que non acabara xornalismo, que non é verdade. Cruz acabou xornalismo. Mesmo quixo logo convalidar este título cando pasou ao sistema, digamos, que temos agora. Di Cruz estuvo involucrada en las luchas del 63, entendo que foron aquelas cando se creou a TOP e todas as revoltas estudiantís. E en unha ocasión estuvo reunida en un piso con gente moi conocida como Agustín García Calvo, e hubo un aviso para que marchasen por seguridade e los máis pipiolos se quedaron. Non teño constancia, eu falei con 2 amigas dela dese mesmo ano, non tiñan idea disto, pero é verdade que toda a familia coñece esta anécdota, pero non o puiden polo menos contrastar. Non sei se así, se non. O que é verdade é que ela tiña relación frecuente con Fraga. Por exemplo, as súas amigas presentáballes a Fraga habitualmente. Era un amigo da familia que creo que lles botou a man bastante tempo. Pois, inmediatamente, mirad, 63, vémola aí, que debeu ser nas vacacións de Nadal, que aparece xa o seu primeiro traballo como xornalista. Escribe varios artigos na región do ano 63-64, todos desde Madrid, e xa empeza a haber 2 intereses claros nela. Un é o cine e outro é a muller. E a muller como actriz, non só como actriz, é dicir, como persoa involucrada ou que traballa no cine. E é no ano 63-64 onde coñece esa persoa que vos dixen antes, que é Begoña Zanguito, unha muller de San Sebastián que estaba estudando decoración en Madrid e coa que convivirá durante moitísimos anos. Aquí tedes algunhas mostras deses recortes, eses recortes que son a veces simpáticos. Hoxe sería unha cousa como ecos de sociedade, non? Ela realmente escribía moi ben, e temos aí ao famoso, digo famoso porque é o Joaquín Castro, que é unha persoa que neses momentos parece que pola que se sentía un pouco atraído, un pintor de orixe galega que levaba en Madrid xa vivindo un tempo. Rosita Llarza estaba casado con un actor galego, aquí no outro recorte fala de unha actriz ourensá, Asunción Corzán, ou que non recordo agora, tamén, que conta, ahora ya no es famosa por ser actriz, porque se la ha visto en ventas con un pantalón gris e unha bolsa de supermercado en la mano, para que vexades un pouco a idea. Aquí temos fotos de Cruz Risco, o verán de prácticas do ano 65. Está en segundo curso e vai traballar a Voz de Asturias. Na foto do centro tedela facendo unha entrevista cunha das súas amigas, Marcela Martínez Zapico, xornalista que vive, que traballou incluso para a Voz de Galicia. Son fotos que me cederon tanto Marcela como Maribel Outeiriño,
e son fotos realmente divertidas. No último curso, este xornal, a Gaceta da Prensa Española, contanos que ele está en terceiro e fálanos aí xustamente de que teñen que facer unhas prácticas en terceiro, como crear unha especie de xornal, e que ela se lle encomendou o posto de redactora xefa. Está en terceiro. Incluso, no mes de marzo, xa se nos conta que ela está escribindo unha tese de licenciatura, xornalismo, dirixida polo director catedrático, profesor de universidade, director da Hemeroteca Española, o ourensán Ramón Fernández Pousa. Claro, de que ia ser? De que ia ser esa tese de licenciatura? Pois a revista Nós. Ese foi o seu último curso. A partir de aí, non podo precisar moitas máis datas do que vos poño aquí, porque só teño correspondencia. Non temos moito máis que correspondencia para precisar datas, e a correspondencia a veces xa sabedes que os selos pois ou non foron ben estampados ou non teñen claridade de abondo. O que sí sabemos é que foi xornalista de Radio Nacional de España. Ela pon no seu currículum e a súa amiga Begoña Zanguito non só non o confirma, senón que nos di que foi a primeira muller que ia en coche oficial ás entrevistas. E isto debíase á súa amizade con Fraga. Viviron en Madrid, creo que viviu con Maribel Outeiriño nunha residencia, pero sen dúbida o lugar no que máis viviu foi na Rúa Colombia, no número 2, e viviron xuntas as dúas durante polo menos algún período de tempo. Viviu en máis lugares, entre eles viviu con dúas mulleres que se dedicaban ao espiritismo, que eran bastante coñecidas na cidade. O 20 de agosto do ano 68, a súa nai envíalle unha postal ao número 38 de Holland Park. Aí na postal di: tenme al tanto de todos tus proxectos e trabajos. É dicir, xa temos ubicada no Reino Unido. Ela na entrevista lembrade que dixo que estaba emigrada no Reino Unido. Algo que a familia lle soaba, pero non era capaz de poñer. A través da correspondencia puiden un pouco situar os seus quefaceres no Reino Unido. Un pouco antes desa carta, ela xa temos viaxando a Lauston, en Cornualles, pero vive en Londres. Ia como visitar, porque era unha muller ávida de coñecer mundo, era unha muller cunhas inquedanzas culturais tremendo. Case todas as postais que ben merecían, as postais desa familia, unha exposición, son sempre relativas ao patrimonio, ou natural ou cultural. Encantaba a arte. Non se perdía un museo. Non se perdía un museo por todos os países que visitou. En agosto témola en Suffolk, queda na costa este do Reino Unido, facendo reportaxes sobre unhas famosas regatas. Témola vivindo ali 2-3 semanas, como di, pero di que o seu traballo consiste en facer fotografías. Ou seja, temos a xornalista, neste caso fotógrafa, tamén en mandar resultados. Viaxa a Stratford-upon-Avon, é dicir, onde está a casa de Shakespeare, témola en Edimburgo, onde queda moi fascinada pola cidade e pretende volver para o Festival de Teatro de Agosto. No 69, traballando en Brighton, pero nun restaurante. Non sabemos tampouco se ia desde Londres ata Brighton, que é relativamente cerca, ou pasou ali un verán, 2 meses, un mes, porque no ano 69 vémola vivindo en Londres, onde coincide co seu cuñado, Fernando Serrano, profesor de inglés, que facía cursos ali de formación. É moi simpática cando viaxa a Gales, porque coincide a fin de semana que vai a Gales coa coronación do Carlos. E mirad o que di: si estuviese aquí la tía Concha, le encantaría tanto rei e tanta reina. A mí me producen ganas de devolver e calculo que a los galeses tamén. Vai a Leeds e comeza a sair do Reino Unido cara a outros lugares de Europa que seguramente era doado. Por exemplo, a Bruselas, no 70 volve a Suffolk e desde Suffolk viaxa a Ámsterdam para ver unha exposición de Goya e, como di ela, a ver si hago algo. Entendo que ela entendía e quería facer como unha reportaxe desa exposición ou algo así. Se pasamos á década seguinte, xa a temos relacionada con París, con Francia. Ou seja, calculamos 2-3 anos como moito no Reino Unido. A primeira relación que eu podo documentar con Francia, a parte da súa francofilia, que era evidente que todos os seus amigos recoñecen, é unha postal que lle envía a súa nai desde Biarritz, que dis: San Sebastián está odioso con todo el lío del cine.
Ou seja, xa témola outra vez involucrada no mundo do cine. E no ano 72 o que temos é en Francia, pero traballando en Cannes, na Costa Azul. Yo de regreso hacia Cannes intentando retardar la vuelta al trabajo. Como no sabía dónde hacerlo, no te he telefonado, estáis escribindo esta postal que tedes aí arriba, estáis escribindo a queridas tres, as tres mulleres, as dúas tías e a nai que tiña na casa, que, por certo, son maravillosas porque a veces escríbelles así: excelentísima señora viuda de don Vicente Risco. Outra vez escribes ilustrísimas tres, queridas tres, así, tal cal. Bueno, como vedes, tiña aí a irmá que facía tamén a veces de ponte informativo coa familia. E no ano 72, xa en novembro, escribe desde París. Ano 72. Estoy pasando todo el tiempo libre en conseguir una habitación y la cosa está difícil. Esos problemas bellos. El hotel, de momento duermo en él, es una maravilla, pero estoy a 15 kilómetros de París y sin el coche. Era unha muller que viviu sempre moi pegada a un coche, moi dependente dos coches, y tal se me hace lejos. En cuanto tenga una dirección fija, os la mando para saber de vosotros. Estoy muy contenta y con ganas de trabajar. Ou sexa, está en París para estudar e traballar. Pola correspondencia, sabemos que no ano 73 segue en París agardando datas de exames. Agora que o que imos ver, a pregunta é, pero que estaba estudando? Pois posiblemente socioloxía nese momento. Tampouco puiden comprobar, pero sí puiden comprobar cando comeza cine, entón supoñemos que estaba facendo algo de socioloxía. Non lle gusta moito París por o clima, sobre todo porque estaba encantada en Cannes. E no ano 73 volve co problema do aloxamento, que cada día máis difícil e caro. El tiña un gato, o famoso, bueno, ten un nome a mascota, que non lle gusta nada a París porque os cans franceses métense co seu gato e atácano, non? E aí, a partir de 1974-75, a súa presenza en París xa volve estar unida á de Begoña Zanguito. E as dúas viven nunha chambre de Bonne. Viven nunha chambre de Bonne nun edificio da Avenida Franco-Russe do 7e, e aí coñecen, teñen un amigo sueco que lles presenta o primeiro contacto co cine, que é un director mexicano que se chama Antonio Beltrán. As dúas vivían de xeito autónomo no sentido de que tiñan a chambre de Bonne a cambio de facer a limpeza do edificio. Despois, no 76, viven as dúas no Boulevard Magenta, no 14, e no 79 temos aí unha data na Rue Jacob. Esa carta é unha carta fantástica, seguramente unha das máis reveladoras, por moitas razóns, un pouco para que vexades tamén o seu espírito creativo. Vedes aquí onde pon Queridos dos, está dirixida a Antón Tovar e a súa muller en Quebec. A carta empeza en Queridos dos, pero remata en cruz aí arriba. Ou seja, acabouse o papel e logo foi continuar no primeiro folio. Esa carta fálanos de que estivo traballando en Portugal, rodando unha película en Portugal, que a puxo mal dos nervios, polos problemas ideolóxicos que había entre os catro, que eran 4 alumnos da Universidade de Vincennes. Esa película existiu. Agora di que está moito mellor, que ten coche, pero que o deixa no garaxe, que viaxa en metro, e di, acabo de recibir unha carta de mamá en la que me dice que Galaxia va a reeditar todos os libros de Vicente, del Vicente. Parece ser que este verano Maribel Outeiriño le hizo una entrevista a don Ramón, a quien acaban de conceder el premio Conde de Fenosa, en la que le preguntaba por qué Risco había dejado el grupo, a lo que don Ramón respondió que quizás por problemas de familia, miedo o no sabía claramente el motivo. ¿No se podría de una puñetera vez aclarar esto? ¿Es o no verdad que los que se separaron tenían razones precisas, anticomunismo, etcétera, e incluso sacaron un manifiesto? Las razones en sí no tienen hoy mucha importancia, pero el aclarar cómo fue la cosa me parece fundamental. Antón, ¿no podrías tú, en una carta abierta, hablar de esto? Él tiña debilidade polo seu irmán e pensaba que o seu irmán tiña unha capacidade como intelectual moito maior. Di, yo tengo una casa preciosa, más grande que la que habéis conocido, mucho mejor, e además sin portera, que seguramente era galega e todo, tendo en París. Cando eu falo con esta carta con Begoña Zanguito, e cando lle dixen que tiña coche en París, Begoña, seguramente nun dos seus maiores actos de espontaneidade que tivo,
díxome, sí, mi coche. Nos 70 está en París estudando e traballando na famosa Universidade de Vincennes. Esa universidade creada tras maio do 68, onde estaba, como decía algún, toda esquerdallada. Unha universidade libre, da que tamén se decía que entraba un cabalo nela e saía licenciado. Por qué? Porque eran uns cursos libres, realmente era unha universidade libre, non facía falta de ter pasaporte. Nesta universidade estudaba a persoa que me trouxe hasta aquí, que era Carlos Asorei, estudou ela. Quizáis Socioloxía no ano 72, recordovos que por ali andaba, por exemplo, Deleuze, e o que temos claro é que do ano 74 ou 75 ou 79 ela si estudia cine no departamento de realización, bueno, de dirección, porque, no que ides ver agora, ela escribe isto. Durante os 4 anos que pasamos a París, nós subsistimos facendo limpeza, e unha das persoas do grupo era galega. Lembro-vos que vou vos falar desa película do grupo 4. No ano 1974 comeza as primeiras colaboracións no cine e titúlase tamén como nunha escola de formación profesional onde seguramente aquí adquire esa capacidade técnica que é o Conservatorio Libre de Cine francés. Vincennes era unha universidade que no departamento de cine había un cartel que presidía o departamento que poñía darlle o cine ten que servir para darlle voz a quen non a ten, para un pouco pensedes o cine que quería facer. Comezamos ca súa carreira no cine no 74, ela participa, mirad, as cores é que non o teño contrastado máis que no seu currículum, cando está a cor vermella. A cor verde é que esa película existe, está localizada. A cor morada, a película existe, pero non está localizada. Entón, no 74, ela parece que participa con outros estudantes gravando as famosas revoltas de Larsac, cando querían poñer ali un campo de tiro, revoltas nas que participou, por exemplo, Mitterrand, e a primeira película na que colabora é en Le Musée Fantôme, que é unha entrevista a Henri Langlois, o creador da Cinemateca Francesa. Se buscades isto en internet e ides ao minuto 2:43, unha muller que pasa por ali parece que é Cruz Risco. A verdade é que non se aprecia moi ben se o pode ser ou non. No ano 75 acabades de ver pola carta que ela confirma que roda unha película en Portugal sobre a caída do goberno fascista. E as tensións é o que a puxo mal dos nervios. Confirmoumo Begoña Zanguito, que foi tal cal, eran 4 estudantes, Begoña Zanguito era a cámara, e un pouco a encargada diso, da dirección era Cruz Risco. Non sei por que eu penso nunha película, pero non a podo decir por qué, pero penso que película pode ser. Pero non, a película está, na película non hai créditos, entonces non podo máis que contalo así off the record, digamos. E no ano 76 ela fai o son directo dunha cortametraxe de estudos que é o seu primeiro traballo como sonidista, era un exercicio do Instituto de Altos Estudos Cinematográficos de París co director mexicano Antonio Beltrán, con quen tivo unha boa amizade. Tamén colabora Begoña Zanguito, que fai sempre de cámara. E no ano 76-77, máis ou menos, hai un intento de facer cine aquí en Galicia con Emilio Pérez Calviño, unha película que se titulaba A muller asoballada sobre as condicións da muller en Galicia, que foi inacabada. Pero esta foto daqui da dereita, esa foto grande é con Emilio Pérez Calviño intentando facer esa película. As outras son da súa estancia en Francia, pero non sabemos gravando que. Entendo que a debaixo pode ser en Larsac é do macizo central e parece que hai neve, pero non podo precisar máis. Pero aquí nos chegamos a súa película que nos trouxe un pouco aquí, que é Por que marchamos. Sinto decirvos que non temos tal película. Desgraciadamente, de momento, non apareceu a película, pero apareceu algo moi interesante. Era a súa memoire de maîtrise, como TFG, como traballo de fin de grao. Está depositado na Universidade de París 8 e son 17 páxinas. Curiosamente, hai un depósito a nome de Begoña Zanguito e outro depósito a nome de Cruz Martínez Risco. Entendo que as dúas utilizaron a mesma
o mesmo traballo para obter a licenciatura. Digamos, isto agardo que non remate no cárcere porque son capturas tomadas desde un ordenador, pero podemos xa, por exemplo, establecer o título. Por que marchamos? Non leva interrogante en ningún lado. Por que marchamos? Tampouco leva acento. Idesme decir, sí, pero que está feito con máquina de escribir. Bueno, imos pensar que estaba mesmo ata en galego, incluso. Aí dá as características técnicas e outra cuestión. Non se chamaban equipo 4, vedes aí abaixo que se chamaban grupo 4. E onde foi rodada? Empezouse a rodar en Galicia, no ano 77, tamén algo en París, e eu puxen aí 77, 78, 79. Ela mesma fluctúa cas datas. Empezas a rodar no 77, proxéctase por primeira vez en Ourense, na aldea de Anseriz, cerca da Peroxa, no ano 78, que veremos despois, e ten a proxección pública en festivais e demais no ano 79. Esa é a ficha que podedes comprobar, a ficha bibliográfica na Biblioteca de París 8. Como vedes, tanto porque marchamos Cruz Martínez Risco, porque marchamos Begoña Zanguito e Cruz Martínez Risco. Os datos técnicos son 34 minutos, 16 milímetros, son óptico, color hectacrome, desculpade, non entendo moito disto, e a música que non aparece en ningún lado, Begoña dime que lle pediron o este vaise e aquel vaise a Amancio Prada para iniciar a película. A autoría, ese grupo 4, está formado por esas persoas que se dedicaban a menaxe. Non? Aí fun extraendo algúns extractos do que era a memoire esa. Está escrita nun francés bastante... Non sei se pasaría algún filtro por aí. Por exemplo, nunca escribe Galís, sempre escribe Galici, unha cousa bastante sorprendente. E fala aquí abaixo que o grupo 4 está formado por 4 mulleres, que as 4 son inmigrantes ali, que ela é galega, que foi a que propuxo a idea, e que realmente eran moi diferentes ideolóxicamente e incluso culturalmente. O tema, escoitástelo a ela, elas coñecían moi ben a situación dos galegos en París. Sabían que era unha situación, como di ela, marxinal, que traballaban dunha maneira penible, di varias veces. Entonces veñen aquí a Galicia a gravar e non entende moi ben como os que estaban alá vivindo nunha situación marxinal aquí convértense como se foran todopoderosos, e algo que lles sorprende moito a todas, porque gravan nas festas patronais, é como colgan billetes dos mantos das virxes as que adoran demais. É dicir, era algo que non entendían. Como esa xente que vive nunha situación marxinal e marchou dunha situación marxinal, ao vir aquí un mes no verán, pois teñen esa actitude do emigrante que lle foi moi ben alá. Entón, esa é un pouco a idea do traballo. O proxecto na memoria ela desglosou bastante ben. Primeiro fan un guión, e para facer o guión o que se empapan é de bibliografía. Bueno, eu creo que leron o libro de Beiras, o do atraso económico de Galicia. Entón, fai aquí unha especie de introdución de que Galicia atopan. Por se había os xivas semellantes, as celulosas, se os eucaliptos, se o subdesenvolvemento, se o caciquismo, a igrexa, a falta de traballo, o comezo das cooperativas. Estou pensando no comezo de Coren e por aí o comezo das cooperativas, que a ela non lle gustaba moito a idea, ya na vallada na AP9. Curiosamente, ela vai compartir cartel na Seminci de Valladolid con Llorén Soler e coa curta ou coa película que fixo ao respecto. Extractei iso dai porque me impresionou bastante cando lín o que di para os galegos, o que di nesa memoria presentada en Francia, a terra equivale a miseria. Entón, por iso non entendía moi ben como fenómeno migratorio. Elas, o que fan ao chegar aquí a entrevistar a xente, polo que me dixo Begoña Zanguito, estiveron na romería do Nazareno e de Santa Marta de Ribarteme. Imaginábamos que romerías se escolleron para ir, e o traballo delas consistía un pouco en gravar a xente que estaba na festa, que estaba nesas celebracións, co cal causáballes verdadeiros problemas técnicos, e moitos non querían falar.
moitos non querían falar, por moito que ela lle insistía, eu son como a vos, eu tamén estou emigrada alá, eu sei como vivides vos en Francia, porque eu vivo igual, estudo e traballo limpando un edificio. Entón, ela chega á conclusión de que os galegos tiñan ese medo a recoñecer aquí que fora vivían nunha situación marxinal. Co cal, no ano curso 77-78, teñen que reelaborar un pouco a montaxe, é o ano que montan a película, pero non, eu creo que é unha excusa, non porque o escenario, ou o guión, perdón, inicial non lles valera, senón por outra cuestión, que é que tiveran enormes problemas coa imaxe e co son. Co son porque interrompíalles constantemente o son das trandeiras ou o son das tómbolas, entonces non se oía ben. Ele aí fálanos de características técnicas que lle impedían a veces casar a imaxe co son, co cal tiveron que recorrer moitas veces á voz en off. Pero máis sorprendente, e seguramente é o primeiro caso, eu creo que Margarita sabrá, é nesta especie de diario o que ela conta polo feito de ser mulleres. É dicir, a xente non entendía a 4 mulleres cunha cámara o ombreiro gravándoas. Entón, di que lles causa expectación e hilaridade entre a xente. É dicir, ríanse delas. É dicir, realmente era bastante sorprendente. Eu creo que a esas alturas o cine era casi descoñecido o que é a parte técnica aquí en Galicia. Todo ese verán, todo ese curso 77-78 pasan gravando e no verán pasan montando, e no verán do 78 volven a Galicia e proxectan. Só conseguiron proxectar en seis lugares onde gravaran, que esa era a idea. Imos proxectar nos lugares onde gravamos. Só conseguiron en 6. Por qué? Porque non había infraestructuras, porque a veces lle prometían o local da escola e logo non lles valía, ou porque non ía ninguén. Entón, a veces, se conseguían alguén, era xente que pertencía ao partido. Non sei. Víctor, que está por aí, ao mellor entende esta especie de linguaxe, que isto de pertencían a que partido? Partido Comunista? A que partido? É dicir, cando falas así do partido, para un traballo en francés, a que se refire? A excepción foi a de Ansariz. Ansariz, cerca da Peroxa, elas chegan ali, prometeronlles a escola, non lles deixan a escola, entón o que fan é, piden unha saba branca e proxectan nas portas dunha corte de porcos. A noitiña. Problema, que só había luz a 80 vatios. Entón, o proxector ia ao ralentí. Entón, elas tiñan que ir contando o que ia dicindo a xente. Elas tiñan que ir contando o que ia dicindo a xente. Ao final, antes de que acabara, todo o mundo marchou e quedaron os nenos, porque pensaban que tiñan que pagar. Conta ela. Entón só quedaron ali os nenos, excepto 2 mulleres que se acolleron. 2 mulleres que estiveron emigradas en Suiza e que deixaran ali os seus maridos, elas volveran cos nenos para aquí porque tiñan medo que os nenos xa quedaran aquí, tiñan medo que os nenos, sen os pais, pois non lles fora ben. Esa experiencia gustoulles moito e marcounas. As críticas que recibiron, as críticas entendemos que eran críticas do auditorio que vía esta película. Ela comeza así, puxendo en francés, porque xa non sei se eran os partidarios, estamos no ano 78, da autonomía, da independencia, e que miraden en que ano se la fai cine. Non di para os partisáns de la autonomía, isto en francés xa non acabo de ver moi ben. Entendíano como un film folclórico, neocolonialista, perigoso, que non era científico, que non era popular, acusan de usar a terminoloxía como rexión, pero despois din, pero nós facemos moita referencia aos plans desenvoltos por un Estado que califican de centralista, chaman as ousadas, é dicir, como vos atrevedes vos? Ela era seguramente coñecida en Ourense por ser a filla de Risco, é dicir, ti és unha emigrante, pero ao final eras filla da familia de Risco. E logo, pois, críticas de tipo técnico. Elas mesmas son moi autocríticas, sobre todo din, é que nós temos moita falta de experiencia. Non, conclusión,
que lles gustou moito facer esta película, este proxecto, pero que necesitarían estar máis tempo en Galicia para imbuirse un pouco máis, para implicarse un pouco máis en todo o que é Galicia. Isto resumindo moi rápido. Anos 79, esta película empeza a circular. Fixadavos que non dixen en que lingua está. Non hai ni unha soa referencia á lingua. Ninguna soa. Begoña Zanguito díxome que todas as entrevistas eran en galego. Pero que había unha voz en off, por aí, de vez en cando, que era en castelán. Supoñemos que era en galego porque, por exemplo, no 30 de maio do 79, o Colexio Maior Fonseca proxecta por primeira vez en Santiago co Gallo das Letras Galegas. Entonces, organizado pola Universidade de Santiago, xunto con Oleiros. E agora, se vos fixades nesta especie de panorama de proxeccións desa película, que a min constame 10, podemos destacar que participou, por exemplo, no Certame Internacional de Cine Documental de Bilbao, no de Huesca, pero sempre acompañado do mesmo, acompañado de Oleiros, porque esta película tomou foi unha das primeiras que tomou Rula, a distribuidora de Miguel Castelo, como parte das súas películas a distribuir. Seguramente o fito máis importante non só é a participación esa na Mostra das Nacionalidades da Coruña, que era dentro do Festival do Humor, xa non sei que tiña que ver co Festival do Humor, pero aí está, e, sobre todo, pois vai facer 35 anos, participou na 24ª Semana Internacional de Valladolid. Aí compartiu cartel, non nos puxen todos, nunha sección que se chamaba Cine Marginal, unha sección preparada por un dos grandes expertos do tema no momento, que era Matías Antolín, e a parte desas que tedes aí, con a cousa de José Ernesto Díaz Noriega, tamén aquí galego, pois compartiu tamén con Llorens Soler, como vos dixen antes. A finais dos 70 témola como que empeza a abandonar ou a recoller, digamos, en París, e témola en Euskadi. No ano 77 é unha das fundadoras dunha cooperativa de cine que se chamaba Atzibegi, o Ollo Máxico, o Ollo Meigo, con Xosé María Tuduri e Jon Inchaustegui, é dicir, dos que intentaron facer nestes anos cine carlista. Ela conta no seu currículum que colaborou en documentais, que é probable que así sexa, no País Vasco. Lembro-vos que Begoña Zanguito, a persoa que vivía en París, era de San Sebastián. E no ano 78 fai o primeiro traballo realmente importante de son, que é Toque de Queda, esa película con Xavier Elorriaga de Iñaki Núñez ou José Ignacio Núñez Rozados, que con ese apelido hai de ser galego. Agora dedicas á produción de cine, a parte de ser un dos adegueiros importantes de Navarra. Esa película foi seleccionada para Berlín, tamén estivo no 78 no Festival de San Sebastián, e foi premio Mezquita de Córdoba. Esta película foi bastante controvertida, nunca consideraron, aínda que está en euskera, nunca consideraron que fora parte do cine das nacionalidades, polo que di esta estudosa Carmen Gustrán, porque a protagonista militante, a quen lle está embarazada no cárcere e a quen lle perdoan a pena de morte, era militante de FRAP e non de ETA. É, sen dúbida, a primeira colaboración importante dela. Do ano 80 ao ano 86, Begoña Zanguito e Cruz Risco viven nese ático que tedes aí en Altea. Pensade Altea anos 80, Marisol, é donde Antonio Gades, é onde se reunía parte do artisteo, digamos, importante aquí no Mediterráneo. Aí vedes unha amiga dela que se dirixe a Cruz e Begoña Zanguito nesa postal, dille, queridas tías. Aquí arriba, na outra, unha que se aparece dirixida a Cruz, invitan a sair a Begoña, invitan a sair a Mallorca ou a Menorca, e dile a Cruz tamén, se está por Altea, que venga.
No ano 81, máis ou menos, hai un distanciamento desa amizade entre Begoña Zanguito e Cruz, e Begoña vaise para, acábase indo para Estados Unidos. Ela, neses momentos, está en Asturias, Cruz. Envíalle unha carta desde Asturias dicíndolle: atópome mellor, isto séntame ben ao fígado, este clima de aquí de Asturias. Ela lembrou-vos que fixera prácticas de xornalismo ali. Vou ler simplemente esa carta, esta postal, porque me parece interesante. Este é o verso e o recto da carta. Di, pero A era la pareja esta de Llanes, está en Llanes. Pero no todas son iguales. Tengo los ojos llenos de verde y agua, pero ya no lloro y sigo viviendo. Besos. Begoña Zanguito vai pasar como 3 anos por Estados Unidos, envíalle postais desde Estados Unidos, postais que indican que entre elas pois a amizade que houvese segue continuando, pero de repente atopamos xa a finais do ano 81 que as postais están dirixidas a Cruz Risco e Rosa. Non sei quen é Rosa. Varias postais dirixidas a Cruz Risco que siguen vivindo en Altea. No ano 1980, ela estaba vivindo en Altea, grava esta curta, Villa Los Ángeles. Son 10 minutos. Se aquí hai algún investigador en comunicación audiovisual, só tedes que ser moi persistentes. Está depositada na Filmoteca Española. Levo un ano intentando poder acceder a esta curta. É moito máis difícil, moito máis fácil, díxome un funcionario da Filmoteca Española, que me dían acceso á NASA. Pero teremos unha copia. A idea era que chegara hoxe. Teremos unha copia. Vou ter que reunir, se vos interesa, para ver esta. Esta é Villa Los Ángeles, ou Villa Gadea, en Altea. Era un edificio feito por un home rico a finais do XIX que se serviu de refuxio de nenos republicanos durante a guerra. Agora é un centro cultural e máis sede da Policía Local de Altea. Cando ela gravou estaba en ruínas. Só sei que esa curta de 10 minutos está inspirada nun poema de Rimbaud e ten música de Monpou. Non sei moito máis, aparte deses datos que ven aí, que foi montada por un francés que se chama Dominique Martin e producida por Argensola Films, a fronte da cal estaba José María Guajardo, que tamén pon unha voz en off, e máis, que non sei quen é, máis Rosa Escudero, que tampouco sei quen é. En Altea, ela comeza a traballar dentro dun grupo de artistas, como era propio para os de Altea, e fai o son e a axudantía de dirección de Barbarrás de Lluís Cuadrado. Lluís Cuadrado era un banqueiro de Sueca de Valencia que un bo día liouse a manta á cabeza e dixo: eu quero facer cine, e foise para Altea. Era pintor, era o que hoxe diríamos un performance. Barbarrás, eu sei de que vai, pero non a coñezo. Barbarrás está gravada nunha barbería nunha igrexa. Por eso Barrabás debe ser. Entón sabemos que hai que vai un pouco como confluindo os dous planos entre unha barbería e unha igrexa. No ano 82 ela dirixe o vídeo de 7 anos dunha aventura voluntaria, que é un pouco a experiencia desde que deixou o traballo no banco de Lluís Cuadrado. Lluís Cuadrado, artista que os últimos anos pasounos vivindo en Cerdedo e que faleceu no 2010, se mal non recordo. E no ano 82 temos aquí esta carta que ela envía ao Festival da Rioxa dicindo que montaron ali un grupo en Altea que se chama La Llampuga, que é un nome dun peixe, e que se dedican a facer cine. Ese grupo, pois, nese grupo estaría Lluís Cuadrado, xa no ano 1982, xa non estaba nel Begoña Zanguito. E aí, ela xa, por exemplo, se pon de directora de Por que marchamos e ofrece a película ese festival. E pon film rodado en 1975. Empeza xa un pouco a bailar as datas. Na memoria, decía que fora no 1976. Pero é interesante que outra vez máis funda outro grupo de xente que quería facer cine. Interesante tamén para que vexades por que non hai copias a veces. Dille, por favor, se aceptades algunha destas películas no voso festival, ao acabar volvedias. Porque evidentemente facían unha copia ou dúas
é importante que lles volveran. No ano 1983 regresa ao xornalismo e colabora con El País semanal. E fai esas 3 reportaxes con fotos que lle mandaba Begoña desde Nova York. Bueno, sí, estas son desde Nova York, 2 delas. El bailarín del Evangelio, que iba sobre o tema do gospel e demais, o imperio da sutileza, que neste caso hai sobre a ópera, era un espectáculo no Liceo de Barcelona, sobre a ópera de Pequín, e por último, que é fantástico, e o consello que leades, que é Las Hermanas de la Indulgencia Perpetua, que era un grupo de travestis transexuais americanos que crearon unha especie de congregación religiosa a imaxe e semellanza das congregacións femininas. Ben, aquí Cruz Risco, como vedes, envíalle esa postal, perdón, Begoña Zanguito, esa postal a Cruz Risco e a Rosita, e dille, acabo de mandar o paquete de diapos e as mías fotos. De que vivía no ano 86? Bueno, de que vivía sempre? En París sabemos que vivía de traballar, paseaba en Cans tamén, na limpeza e tal. En Altea, ela dedicouse un pouco á docencia e daba cursos de iniciación ao cine en distintos institutos e así pois foi capeando temporal, polo menos durante 2 anos. Ano 1986, morre a súa nai e ven para Ourense coidar as tías. E cando tamén se involucra un pouco no negocio da hostelería, e alguén me contou que nunha tenda de peles na avenida da Habana, que non sei se Maribel eso me podría confirmar, e comeza a colaborar no cine galego. Despois daquele intento de Emilio Pérez Calviño, témola facendo Bestiario de Esperanza, de Chano Piñeiro, e o Son de Río de Sombras, de Daniel Domínguez. No 1989, aquí a tedes rodando con Vagabundos, en vídeo, con Emilio Pérez Calviño. Creo que os 3 que aparecen na foto, Emilio Pérez Calviño, un artista ourensá, Maite Vázquez, e máis ela. Védela fumando, bebendo, nunha situación como de amizade. Era unha gran amiga dela, Maite Vázquez. Ela falaba aí no vídeo de Meiga, de un proxecto, dicía, bueno, comezar mañá. Bueno, foi outro proxecto inacabado. É verdad que non tivo moita sorte, pero o que temos é o guión. E o guión, se vedes aquí ao lado, pon Meiga, guión Cruz Risco, Emilio Pérez Calviño, do ano 89, rexistrao a súa morte Emilio Pérez Calviño, por supón a memoria dela, e é un guión onde hai outro tema que a ela lle interesa por algúns inéditos que lín, que é o do erotismo. Neste caso é unha especie de muller, a historia de unha muller que todos por ela morren. Entonces é a causante como de varios asasinatos, algúns deles casi inexplicables. Ten un poder de atracción tremendo. Tamén dicíase que ia ser financiada por Canal Sur, non acabou en nada, pero temos o guión, e é o único documento que temos escrito en lingua galega por ela, e máis por Emilio Pérez Calviño. E entón ten ese valor, temos o guión completo, que conservaba a viúva de Arturo Lezcano, que nos lo fixo chegar. Os últimos anos non foron fáciles, os últimos anos da súa vida non foron fáciles. É unha muller que chega a Ourense, seguramente convivir con esas 2 tías tampouco era fácil, eran unhas mulleres con moitísima carácter, dunha religiosidade extrema, montou ese pub, o pub Papes, que os dixen eu que creo que coñecera. Creo que a familia Gil Risco, se non me equivoco, estaba agardando por ela o día do Noitebón, unhas datas que la puñen especialmente triste, non chegaba e estaba falecida na súa casa. É verdade que os últimos anos o seu deterioro mesmo físico e mesmo mental pois foi bastante importante, non? Maribel falle unha especie de, bueno, houve unhas necrolóxicas, e Maribel falle aí para mandarte unha carta sosa que non te mereces ni siquiera en Navidad. Eu creo que Maribel estaba moi enfadada
porque se lle marchara unha amiga, digo, enfadada polo título, pero despois é tremendamente cariñosa con ela. Isto é un pouco así en plan secundaria que vos dixen, que vos quería así amosar. Esta táboa, eu puxen aquí toda a produción que vos acabo de mostrar, ou a minutaxe, e o rol dela. Aquí Marga decía que as xornadas eran un pouco en plan navallas suizas, mulleres como navallas suizas. Ela foi unha auténtica navalla suiza, valeu para todo. Por iso vos poño o rol que poido ter tanto de dirección como de son, sobre todo vedes que a parte de son é importante, de guión, ou incluso outros, como pode ser, no caso de Le Musée Fantôme, que era unha colaboración, ata o vestiario en Esperanza de Chano Piñeiro. Falo do grau de conclusión das películas, é dicir, nesta época películas inconclusas debeu haber bastantes, e a localización. Se as teño localizadas ou non as teño localizadas. Desgraciadamente, hai moitas que aínda, ou varias, que non as teño localizadas. Outras que sí. Eu agardo que en pouco tempo poida haber Villa Los Ángeles, que é a única dela realmente con dirixida e guionizada por ela. Pero, ademais, Cruz é unha artista inédita. E despois do que vin hoxe, que trouxo Maribel, xa vos diría que máis. Intentou facer literatura en castelán, intentou facer algo de poesía en castelán, aí vedes, e era toda a xente coa que falei, que non foron poucos, son algúns dos calificativos que lle propinan, non? Hai poucos días o Cineclub Padre Feijó puxo isto: lembrades a Cruz Risco, a filla pequena Vicente? Bueno, pois Xaime Varela investigou sobre ela e topou algunhas sorpresas. E ata é posible que o canon do cinema feito por galegas se actualice. Non o sei. Eu non coñezo moito a historia do cine galego, xa sabedes, non me dedico a isto. Manolo González, que sabe bastante máis que a min, díxome que podo decir, sin equivocarme, que é a primeira directora galega de cine. Xa no rol técnico, eu creo que xa aseguro, pero como directora tamén podemos decir que é a primeira directora galega de cine. Claro, ante iso é a pregunta: por que a súa invisibilidade? Por que tanta xente que sabe tanto de cine prácticamente era unha perfecta descoñecida? Non sei, eu agardo que vos dera respostas que saquedes vos, pero vou vos dar algunhas claves máis. Filla de familia burguesa, e vamos decir, de aquilo de Rancia, Bolengo, Ourensá. Fai unha carreira de xornalismo e despois cine que eu, a consideración social, habería que vela calera, pensando que ela di, sobre todo, como se mofan dela cando están gravando. Ovella, casi un pouco negra, rebelde, porque anda por Francia, polo Reino Unido, por onde lle apetece. Muller, e outra cousa seguramente máis sintomática. Todo o mundo do cine galego, da época cos que falei, sobre todos eles tiñan a idea de que era homosexual. Eu non o sei. Pero seguramente iso tamén contribuiu a súa, será así, a súa invisibilización máximo cando a persoa, digamos, encargada de preservar de algún xeito a súa memoria, que a sobreviviu a ela, que é a súa irmá, pois tiña unha ideoloxía bastante contraria. Sumamos esta outra cousa, un pouco as circunstancias tráxicas nas que faleceu. Entón é como o pack completo para que realmente non se soubese nada, porque me parece que este currículum cinematográfico entre os anos 70 e 80 moi abundante en Galicia non debe ser. Entón, nada máis. Todos os agradecementos que poño aí, agardo que vos interesara un pouco, e sinto así o apresurado, pero é a primeira vez que se fala en público de Cruz Risco, me parece, entón creo que merecía un pouco que coñecerades a historia. Nada máis. Bueno, se queredes preguntar algo, creo que podedes.
Tamén lle podes preguntar a Margarita ou a Maribel Outeiriño que coñecen ben o tema. Bueno, primero te felicito porque has trabajado como una fiera. Yo tengo que confesar que no tenía ni idea de toda esta vida cinematográfica de la querida Cruz. Pues yo también me hago la misma pregunta que tú, ¿por qué este desconocimiento, ¿no? Creo que tú has apuntado varias razones y yo creo que, pues no lo sé muy bien. Y quizá en Orense lo que le pasaba era, bueno, pues sí, esta la conozco yo de siempre, esta que va a hacer cine en París. Pues sí, vive ahí. Eso típico del provincianismo que ahoga a muchos genios, ¿no? Bueno, yo lo que tengo sobre... Bueno, me alegro muchísimo de que hayas hecho esta investigación, eres un gran buscador y yo lo que guardo sobre todo es un recuerdo, porque era efectivamente una persona creativa, simpática, divertida, era cagadita a su padre. De hecho, su padre tenía debilidad, porque tengo que aclarar que mi conocimiento era de adolescentes, hasta que nos fuimos juntas a Madrid y a la Escuela de Periodismo, y luego con el tiempo nos fuimos distanciando, pero siempre nos quisimos, ¿no? Efectivamente, yo no tuve una vida tan rica como la de ella, pero Cruz era la debilidad de su padre, porque era cagadita él. De hecho, yo, bueno, voy a contaros una cosa que me parece simpática. En la galería esa famosa que alguien hace alusión a ella, ahí jugábamos, porque era una galería muy grande, muy ancha y muy larga, y ahí jugábamos un grupito de ella, yo y no sé quién más, y representábamos unas obritas de teatro que nos escribía don Vicente. Yo hoy me doy con la cabeza contra la pared porque de estúpida no fui consciente de lo que significaban las obritas de don Vicente y por supuesto no tengo nada, pero él iba a vernos, representábamos delante de él y se le caía la baba con la cruz. E non sei que máis deciros. Bueno, pues nada, eu agradecerche porque seguramente sin a túa axuda sería imposible, non? Tiven aí de colaboradora activa, así que moitas grazas. Esas tres que están aquí detrás. Nada, nosotros agradecerte que, porque a Cruz, claro, cuando ella se murió teníamos 20 años, 10, entonces, bueno, la conocíamos, pero no sabíamos todo esto y es una maravilla haberlo descubierto. De hecho, nos entramos esta mañana y dejamos todo para venir a verte. O sea que muchísimas gracias. Gracias a ti, Teresa. Por la investigación. Era prima carnal de mi madre. Mi abuelo era hermano de Vicente, del Vicente. Bueno, sí, bueno, eu tamén quería agradecerche, bueno, sobre todo polo gran traballo que fixeches, non, de investigación, porque supoño que, como fuches contando, pois a pescuda de tantos datos que moitas veces non son doados de atopar, pois hai que ter moita paciencia, moito tesón e demais, non? O fío que contabas, sí que é curioso que incluso para nós, na familia, pois tamén hai esa gran... Sí, é tamén moi oculto esa faceta, o sea, sabíamos que estudiara eso, cine, periodismo. Ademais, é que teño eu, cando era un rapaz pequeno, era de vela chegar a Castro Caldelas nun descapotable impresionante. Ela era como a rebelde da familia. Chegou ali toda coa guedella loira, tal, deixaba ali o coche ali aberto, descapotable. Coche inglés, creo que era un Triumph, moi bonito, brillante, verde e tal. E como que era unha cosa que tiña ese imaxe de moi bohemia, moi rebelde na familia, e efectivamente tamén coincido con Outeiriño, que era a filla super peileta do pai, non? De Vicente Risco, que lle consentía todo porque, bueno, caía a baba con ela, non? E sei que é unha pena que, pois iso, o que ves ao final a concluir dese silencio sobre a súa figura, non? E por que non se sabe dela nada, non? Porque a xente que máis a coñeceu pois decía que tiña unha vida fascinante, que era super interesante falar con ela, unha boa persoa, e incluso isto último que falas, non, da súa tendencia sexual e tal, que é a primeira vez que o escoito, pois non sabía, e parece interesante, non,
chegar a ese grado de investigación, de saber que por parte da familia, non sei, creo que estaba totalmente oculto, un tema un pouco tabú, non? De tal. Eu fun, pois, testemunha da súa última fase, sobre todo da vida, non? En Ourense, coas tías, e sei que é un pouco triste non ver esa decadencia, non? Física e incluso un pouco depresiva dos últimos anos, pero tamén teño as lembranzas de conversas con ela moi longas e tal, o sea, era escoitala falar, era impresionante, e notabas ali esa, dicir, o que comentaba antes, non? Decía, esa que vive ali al lado, non? En Ourense, ese provincianismo, pero en canto falaba, escoitábala, pois sabías que tiña unha vida super rica, non? E que andivo por aí, en Londres, en París, era cosmopolita realmente, non? Como era don Vicente Risco, non? A verdade é que era moi atrevida. Marcela Martínez conta que cando a coñeceu en Madrid, co que máis lle sorprendeu era como vestía, porque vestía zocos en Madrid no ano 63, non? En los años, en el 62, 63, fuimos de excursión ella y yo al Pardo y ella llevaba botas altas que empezaban a estar de moda por los insultos que le lanzaron desde algunos coches que pasaron. Era atrevida vistiendo también. Bueno, en ese momento a la Facultad de Filosofía, que yo estaba haciendo a la vez que periodismo, non podías ir de pantalones. Con respecto da homosexualidade, era algo que campaba, non teño nin idea. Eu non sei, tampouco me parece que só é relevante para entender a súa invisibilización, porque creo que a familia intentou, de algún xeito, ocultar a súa figura, pero non teño nin idea, tampouco é relevante para o plano profesional. Era unha idea que pairaba de algún xeito sobre todo o mundo do cine galego. Con todos os que falei da época, todos consideraban que o era, pero todos consideraban que o era, a veces con eses falsos prexuizos, que, repito, non teño nin idea, nin me parece especialmente relevante, máis que se fose unha das razóns para o seu ocultamento, non? Pero, repito, non o sei. Eu non deberei intervir porque non sei nada, non sabía nada, absolutamente nada, salvo algunhas cousas que me contou Xaime en algún café que tive con el, etc. Pero quero intervir porque aquí en dúas ocasións falouse do posible provincianismo como causa, unha das causas, das múltiples causas. En estes casos eu sempre cito a Ernesto Sábato. Ernesto Sábato comentaba nunha ocasión que asistira no centro de Bos Aires a unha conversa entre a panadeira e unha clienta. Ele estaba ali, entón oi como lle di a clienta a panadeira, dixe, quen é este? Un señor que acababa de sair e di, este é vecino, é un filósofo. E di a outra, a clienta di, que va a ser filósofo ese que vive a la vuelta de la esquina. Os que vivimos ou viven a volta da esquina non poden ser filósofos, non poden ser directoras, non poden ser tal. Eu penso que ese provincianismo ourensán non é tal. En Bos Aires, en Santiago e tal. O gran problema é que se vive a la vuelta de la esquina. Entón, pois, o mellor tamén... Creo que non dixen unha cousa, que ela morreu con 49 anos. É dicir, imaginádevos se a muller non tivese ese destino aí fatal tan nova, estaríamos ao mellor falando dun auténtico referente do cine galego, seguramente. Porque vemos como ia encamiñada e seguramente sería un dos grandes nomes do cinema galego. Pero a vida que é así. Bueno, moitas grazas.